o que roubaron, para que nos deran a nós unha pensión digna. E cobro 580 euros, e a mí non me dá para viver. O sea que estou igual que 10 anos, e a vida subiu moito máis, o sea que son 20 ou 30% máis pobres. Hai que ser ama de casa, aparte de pensionista, para saber como se vive, con lentejas e agua e patatas. Hai veces chega o 22 e me quedan 5 euros. Es un pensionista emigrante retornado. No noso caso están nos sacando hasta os ollos e o fígado. Eu estou desempregada, necesito a axuda de miña nai que está cobrando unha pensión. Porque tamén teño xenro en paro, entón teño que axudar aos meus fillos e ao meu xenro. Tuve unha filla mala, mandamos os papeles á Xunta para que lle deran a axuda contributiva, esa que toca, e sabes o que lle dixeron? Que tiñamos os pais medios suficientes para mantelos, o neto e máis a filla. Vale, tú crees normal iso? Poñen de alfombras vermellas pos delincuentes que levan o diñeiro pa Suiza e nos que o trouxemos pa cá abrázanos e metemos xente xa mortos cos injustos, con problemas psiquiátricos, de psicólogos. Tiña que haber unha cada 8 días. Hai que facela. Eu creo que xa tardamos moito. Que necesaria, que necesaria. Se non salimos á calle, pensan que estamos todos moi contentos. Sí, é necesaria, xa debeu a facela antes. Pero moi seria, nada deso de a medias. Moi seria, para que nos escoiten ben escoitados. Ahora, máis que nunca, por nós, por nosos fillos, e por os fillos que deixamos na emigración traballando. Cando foi das preferentes, se non houbéramos salido á rúa, non cobrábamos, e así cobramos. Era necesario e hai que sair á rúa e dalo todo. Que o que cala, otorga. E non otorgamos, a xente xa non otorgamos. Estamos hasta las narices de otorgar. E hai que luchar, que senón non se consigue nada.